A Deputación vén de aprobar as bases dunha nova convocatoria de axudas para a prevención dos incendios forestais e o apoio á gandaría e explotacións agrícolas dotada con 200.000 euros. A Xunta de Goberno da entidade provincial deu luz verde tamén a unha partida de 150.000 euros para o fomento da recría de femias de gando vacún, ovino e caprino nas explotacións extensivas da provincia. O obxectivo é incentivar que os animais nacidos nas propias explotacións permanezan nelas para a reposición e renovación dos rabaños, compensando parcialmente o esforzo económico que supón para os gandeiros e gandeiras conservar estes animais fronte á súa comercialización temperá. Buenos días, que tal? Buenos días. Noutro orden de cousas, Luís Menor defendeu hoxe o traballo dos 4 concelleiros populares que dimitiron en Verín. Despois de 3 mandatos sen gobernar en Verín, Menor asegura que no partido non se vai producir agora ningún vacío de poder e que traballan para presentar a mellor candidatura. Tivemos a comunicación e o coñecemento de que os 4 compañeiros que ostentaban o cargo de concelleiros, pois efectivamente decidiron por diversos motivos, o que ocorre que, bueno, nun momento determinado concurriron e nun momento determinado tamén se pactou que pois era mellor xa, se iba a haber un goteo, pois facelo pois xa conxuntamente e evitar pois estar con constante problema, non? En primeiro lugar, eu quero agradecer aos compañeiros do Grupo Municipal de Verín que presentaron a renuncia ás súas actas, insisto, por diversos motivos, fundamentalmente persoais, pero tamén pode haber algunha cuestión política que, en primeiro lugar, a darlle o noso agradecemento. Noso agradecemento porque é moi difícil realmente traballar nun concello onde se pasou de gobernar no ano 2015 con as maiorías absolutas a estar pois nunha situación de ser a terceira forza e ademais de ter poucas expectativas electorais. Eu creo que o que Verín necesita é realmente unha alternativa, porque Verín non está ben gobernado. Evidentemente, Verín creemos que está nun fin de ciclo en donde non se aproveitan as oportunidades, en donde non se fai unha xestión económica e en donde pois parte do equipo de goberno, ou señaladamente os máis importantes, teñen incluso problemas judiciais. Por lo tanto, creo que o Partido Popular está na obriga de plantear unha alternativa. E para plantear unha alternativa, pois neste caso, necesitamos facer un traballo interno, que é o que levamos facendo durante todo este tempo, que pode ter en algún momento situacións pois que poden parecer de problemáticas, pero creo que esas situacións se resolven con naturalidade